Que preocupado estou. Que lle pasará a miña filla que non fai máis que bocexar? Tanto bocexar que se lle coaron un par de moscas muertas, un colibrí despistado e unha borboleta violeta. Como os bocexos son tan contagiosos, todo o palacio andaba ca boca aberta. O rei bocexaba. A raíña bocexaba. O ministro bocexaba. E a tomate que a xardinera bocexaba. Por que bocexará tanto esta princesa? Será de fame, camareiro, tres dos mellores manxares. Daño xeado de Italia, que como non che guste conseguirás que me vaya. A non ser China, pero tanto que traigo ninguna tina. A cara casi, a reparta, mira a boca que te eres un mandrín. Peixe, crudo, xatón. E como bocexas tamén o teno boca dun purrón. A princesa come a faltar, para seguir bocexando. E tamén o rei. A raíña. O ministro. E a torrante que a xardinera. O rei seguía preocupado, percorrendo de arriba a baixo e de baixo a arriba a alfombra real. Por que bocexará tanto esta princesa? Será de sono? O rei mandou traer unha cama. Traemos esta cama con colchón de plum, suave como papel de lis. Perfumaremos esta habitación con flores de toxo. Venimos acompañado con mellor músico.
redondelios dos arredores. Para eliminar os bocexos, traio este xarope especial. Eu proveino e non podo andar sen pañal. Traio xa esta ilusión que fará que deixes de abrir a boca mogollón. Estos son todos deixados de bocexar, criatura. A princesa seguiu bocexando. E tamén o rei, a raíña, os ministros, e a torrente que enxe con ela. Un día, mentres a princesa paseaba pelos xardíns, Atopouse cun fillo dun criado palacio. Este chegouse a princesa, pero puxe tan nervioso que tropecei e quedei de fuciños. E ao ver a princesa, deño ataque de risa e estivo máis un cuarto de hora sen dar un bocexo. E tampouco bocexaron o rei, a raíña, os ministros, ni sequera o gato e quen xardineiro. o mozo, tremendo como un flan, conseguiu decirlle: Xoíndo, sin presa! Canto máis foi o mozo, máis deseirá a princesa. E canto máis deseirá a princesa, máis falou o mozo. Graciana, nós temos que practicar un ensaio. O fillo do criado, encarnado como un tomate, entregou unha caixinha de madeira. Ela é a máis fermosa, é a máis brilhante que vi. Que te parece? Íbamos a cazar grillos, a chapuzar na charca, a buscar fantasmas nunca estén abandonado. Señor,
Thank you.